O 30 de xaneiro de 1948 foi asesinado Mahatma Gandhi, Premio Nobel da Paz e defensor da non violencia. Seguindo o seu exemplo, cada 30 de xaneiro conmemoramos o Día Escolar pola non violencia e a paz. Aproveitamos a data para lembrar os que están sufrindo por causa da guerra en moitas partes do mundo. E reflexionamos sobre as nosas pequenas guerras, o control das nosas emocións, a resolución dos conflitos dentro da escola. Buscamos barrer a violencia da nosa escola, da nosa casa, da nosa vida. Buscamos unha base